É unha forma de cultura que ten vocación de centralidade. O que pasa é que, bueno, hai ese estigma que parece que hai que explicar as cousas, é un estigma interesado, pero cando se pon en cuestión, a realidade estopa en maravillas. Gardos. Sí, efectivamente. Para os 40 principais, pero afortunadamente eu creo que tamén dende aqueles anos 90 cambiaron moitas cousas diante dese poder unívoco que eran as radiofórmulas hai outra realidade maravillosa que é o internet e a posibilidade de comunicarnos directamente a marxen deses circuitos tecidos dende arriba. Nese sentido, o internet é a canle bravú por excelencia. Estamos vendo como a maior parte dos conxuntos, por exemplo, hai páxinas de internet que vos coñeceredes, como Comunicando, con 2Ks, onde hai 80 grupos que cantan en galego, pois eses grupos están tocando constantemente. E a súa forma de contacto pois non é a radio, desgraciadamente, non é a televisión, pois é a propia rede. Si se apetece comentar un pouco sobre os grupos que agora se denominan post-bravú, como Machina ou así, que te parece un alado, si realmente o ves como post do vosso estilo. É que o único grupo que se denomina post-bravú é Machina. Non, a ver, é que isto foi moi curioso tamén o que aconteceu. Éramos 4 rapaces e rapazas, hai 20 anos, como dar ese paso cara adiante, decidir crearte algo sempre ten trascendencia, que sempre estivemos na marxe, xa o dixen varias veces, do que era os medios de comunicación ou as revistas musicais, etc. Unha pequena rareza, só interesábamos nos medios pois a xente de fora, curiosamente, pero de súpeto convertémonos en referentes dunha época. Entón falase da época bravú do rock galego. É ben curioso que grupos que estaban constantemente definíndose como non bravús teñen o estigma de que agora todo o mundo os mete no saco do bravú, que é o caso dos Herederos da Cruz, a quen quero ben, pero eles querían seguir a súa liña e tal. Ben, pois entón agora lese diante do que era o rock galego nos anos 90 do bravú, que tiña esa vocación uniformizadora, pois a realidade é moito máis variada. Non éramos simplemente 4 rapaces que fixemos algo. Nos últimos anos, precisamente porque houve o Xabarín Club, porque cada vez máis xente ten posibilidade de acceder a medios de comunicación e a acceder a instrumentos musicais, pois está estupando música en galego a eito, e por motivos estéticos. Por exemplo, está este rapaz Narf, que mistura música dos Beatles con música africana, e di que canta en galego porque lle gusta a sonoridade da lingua. E que é ben curioso como moita xente que ten querencia especial pola música cantada en portugués, en brasileiro, pois, sin embargo, non se lle ocorre atopar esa sonoridade no galego. Pois está aí. Ben, pois o que quería decir que a realidade é moi diversa, que o bravú foi un pequeno paso, pero que agora hai un abano extensísimo. Machina un conxunto absolutamente brutal, de rapaces que tocan literalmente como auténticos virtuosos e utilizan autoexpresión e que se moven cunhas referencias absolutamente planetarias. E para nós é unha honra absoluta que se definan como post-bravú no sentido de que tamén nos tiveron como referentes dun tempo. A realidade é moi variada. Como sobre o tempo, e non teño sempre un público tan atento, esténdome. Están acontecendo o que vos dicía ao principio. Están acontecendo moitas realidades sonoras das que non temos noticia. O rapaz de Viveiro que sabe o que pasa en Londres, pero non sabe o que pasa en Nigrán. É dicir, para min foi unha descoberta o que está acontecendo en Valadares, con AIT, por exemplo. Dende os tempos da movida de Vigo, non houve ninguén que fose quen de crear unha cosmovisión ou unha cosmogonía da música en Vigo, como esta rapaciña. Se alguén non a coñece, un rapaz que ten 18 anos, que leva cantando rap desde que ten 15 anos, e que non fichou por unha multinacional, porque quere ser ela a dona da súa obra, e que fixe unha canción que lle chaman I Non, que é unha auténtica, insisto, xa o dixen, cosmovisión da cidade viguesa. Ben, pois, nós, os da Coruña, temos dereito a coñecer esa realidade, ninguén nos dá ese paso. Tedes dereito por aquí a coñecer o que está pasando na Coruña, ese que eu chamo o momento coruñento, que hai un feixe de grupos que están cantando en galego e facendo música moi diversa, como Fracasados de Antemano, o nome xa indica todo, Fracasados de Antemano, Chámalle Xis, Duplo Son, ou, por exemplo, a maravilla que está acontecendo en Ourense, con conxuntos como La Matumbá e o Sonoro Machín. Volvemos ao tema de Para Mestizos Nós.
É dicir, en Ourense, dende terra adentro, é unha especie de antena dimensional que se comunica con o resto do planeta Terra e que fai, que mistura ritmos, seguindo un pouco a pegada que xa estaba no propio Cuco de Velle, como falamos antes. E tamén outro tópico, o rock and roll é unha cuestión urbana, a tensión da urbe, o ruido dos coches, o boureo, o fume, realmente onde se fai rock agora mesmo neste país é na aldea. É o propio caso de Machina, é por cuestións xa técnicas. Na cidade é moi difícil ter un local de ensayo, é toda unha batalla, etc. Na aldea sempre hai unha casa bella, un jalpón onde se pode actuar, e por cuestións estéticas. Hai pouco, o pasado inverno, en Cerceda, un concello da aldea, reivindico a palabra aldea, non me gusta nada esa pedantería de decir o rural. En Cerceda, un concello da aldea, un conxunto, Cenzar, celebrou con un disco os seus 20 anos de rock and roll. 20 anos de rock and roll, bourando e creando e levando alegría e tamén reflexión. Pero ese mesmo concerto tocaba Machina, que principian agora, tamén de Cerceda. O técnico de son tamén era de Cerceda. E o grupo convidado era de Ordes, a 20 kilómetros, Castomá. Dicir que o rock and roll, a música da aldea agora por excelencia é o rock and roll. O rock and roll ou o rap, como sucede cos Tornos de Moscoso. É un momento extraordinario de creatividade, falta medios de comunicación, insisto, a vía do internet, hai programas tamén moi meritorios, o do compañeiro Vituco Neira, en Radio Galega Música, con Violeta Furancho, pero creo que temos dereito a coñecer máis estas músicas para ser máis felices, claro. Eu quería a ver se podías falarnos un pouco da túa experiencia en No Aberto por Reformas e o que supuxo para ti, para a música galega, e demostrar que se pode facer un programa íntegramente con grupos que cantan en galego e as dificultades que tiveis tamén porque tiveis que deixalo. Ben, sí, xa estou contando. Cando na anterior etapa pois fui un xefe de programas da Radio Galega. Entón propuxen facer un programa de música galega cantada exclusivamente en galego na Radio Galega, e non por ningún tipo de criterio vehemente, senón por algo obvio. A Radio Galega ten que ser a referencia da música en galego, parece algo evidente. E aparte de parecer algo evidente, por lei, está así mandado. Cando ti acudes a lei da creación da compañía da Radio Televisión de Galiza, comenta creada para difundir a cultura en lingua galega. Pois nada, hai eses tabús, eses estigmas. Cando cheguei, díxome algún compañeiro que non había música galega de abondo para encher unha hora, que era imposible. Pero aparte, o xente que está no miolo, é dicir, home, non, penso que non. E a realidade foi todo o contrario, que teníamos un problema, era cada día, era unha hora de música en galego, e teníamos un problema real para digerir tanta música. Aparte que non había ningún tipo de elaboración ni de pereira, chegaban os discos e conforme chegaban íbamos poñendo esas melodías, sempre hai unha carencia subxectiva. E a resposta para min foi extraordinaria, e a retroalimentación con outros grupos e moitas cuestións que surdiron. A creatividade en galego, dende xénero, de todos os xéneros, xa falamos non de música dura, de hardcore, de thrash metal, de heavy, de música electrónica, de rap, etc., rompendo ese tópico de que o galego só serve para a música tradicional e para a música folk. Pero incluso en xéneros menores ou divertidos ou moi populares como a canción de verano. Na Radio Galega fixemos un concurso de canción de verán que era o Apollo Hit. E foi maravilloso, porque apareceron cancións aí, porque non temos dereito a ter cancións divertidas para cantar no verán. En concreto había unha canción que chamaba Estomballada na Eira, que non gañou o premio, pero que foi absolutamente un boom. Aí se demostra que o galego ten unha posición central na nosa cultura e na nosa realidade. E se está marxinado nos medios é por prexuizos e por tabús interesados. Desgraciadamente para min, porque deixei de traballar por aí, pois houve un cambio na dirección, entrou outra dirección, eu deixei a Radio Galega, pero para min o máis triste foi iso, que deixasen de utilizar ese medio maravilloso como unha referencia para a promoción de grupos en galegos. Afortunadamente, o meu compañero Aberto por Reformas, Vituco Neira, de Rusia, está levando un programa moi interesante, na mesma liña, que se chama Violeta Furancho, en Radio Galega Música. Pero, desgraciadamente, a Radio Galega Música non ten cobertura en todo o país aínda, pero, en fin, aí está esa chama.